A ciencia, na Radio Galega. Este simple xesto salva vidas, pero non sempre foi así. Esteban Fernández Moreira é o noso microbiólogo de cabeceira desde a Universidade das Américas en Quito, Ecuador, alén do mar. Moi boas tardes, Esteban. Hola, Manuel, moi boas tardes. Unha cousa tan sinxela como lavar as mans foi un dos grandes avances da humanidade. Un avance aparentemente modesto que salva non miles, senón millóns de vidas ao ano. Sí, efectivamente. Agora nós todos temos claro que temos que vivir en un ambiente higiénico. É algo que ninguén dubida, non? Pero houve tempos en que iso non estaba tan claro. E o artífice de todo isto, o noso protagonista deste circo de bacterias desta tarde é Semmelweis, que foi quen, batendo contra todo o establishment, chegou á conclusión de que era importantísimo lavar as mans. Como foi esta historia? Bueno, esta historia é unha historia fascinante que a recolleu un escritor que se chama Ferdinand Céline, un dos mellores escritores en lingua francesa. Céline era un estudante de medicina que cando rematou tiña que facer unha tese ao finalizar, e o que fixo en vez de facer investigación foi escribir unha historia sobre Semmelweis, non? Semmelweis é pois a persoa que decatouse que se os estudantes e os médicos lavaban as mans, a mortalidade das parturientas baixaba moitísimo. Porque este era un problema de grande magnitude. De feito, entrar nun paritorio podía supoñer ter moitos boletos para non sair de aí. Sí, bueno, de feito, no hospital onde traballaba Semmelweis, até un de cada 3 mulleres morrían por enfermedades infecciosas. E a causa, moitas veces, era que eran os propios estudantes de medicina que tiñan que facer prácticas de disección de cadáveres, que como non lavaban as mans, tiñan as mans de tocar o cadáver e logo ían a parte de obstetricia, a parte da maternidade, e facían as exploracións e esas mulleres infectábanse e morrían. Unha de cada 3 é moitísimo. Date conta que cando Semmelweis decátase disto e di que hai que lavar as mans, chega un momento que no seu hospital pasan de un de cada 3, ou sea, un 35%, a un 0,23% de mulleres mortas por infección. É dicir, foi un avance moi importante. E do que se decatara previamente Semmelweis, que no seu hospital, a según o pabillón no que eran as parturientas, podían ter probabilidades ou non de contraelas temidas febres puerperais. Claro, había unha razón importante para iso. Había 2 pabillóns, entón nun pabillón estaba un xefe chamado Clint e outro Barch. No pabillón de Clint, o que ocurría é que Clint tiña estudantes de medicina e esos estudantes si ían á morgue e facían diseccións de cadáveres. No outro pabillón, o pabillón de Barch, o que había eran comadronas, e as comadronas non tiñan que ir á morgue, entón nunca tocaban os mortos, e polo tanto esas mans non eran tan infecciosas como as dos estudantes de medicina. Entón, que ocurría? Que no pabillón de Clint morrían moitísimas máis que no outro. En esa obra de Céline non é un ensalzamento mero da figura de Semmelweis, senón que tamén aquí hai claroscuros. Digamos que Céline, aparte de ser un escritor con un talento brutal, era médico, era unha persoa, ademais, con unha habilidade para buscar a historia, non? E ser moi honrado con ela, non? Eso, normalmente, en divulgación científica é difícil atopalo, porque moitos divulgadores tenden a ser moi positivos coa ciencia e non darse conta que a ciencia, como calquera actividade humana, ten claros e oscuros, é dicir, pode ter o mellor, pero tamén o peor do ser humano. Entón, cando Céline está falando de Semmelweis,
decátase que Semmelweis nunha intento de probar a súa teoría de que lavar as mans ia reducir a mortalidade, fai experimentos pouco éticos, porque tío que non pode ser facer un control negativo con humanos. E o que fixo el foi na clínica, o sea, no pabillón onde estaban a mortalidade máis baixa, onde estaban as comadronas, dixo, bueno, vou traer os estudantes de medicina para aquí e ver que pasa. E o que pasou é que aumentou a mortalidade un 18%. Claro, se isto facemos con ratos non pasa nada, pero estamos traballando con mulleres, entón iso é moi cuestionable éticamente, vamos, agora estaría prohibidísimo, non? Iso é o que en ciencias chamas un control negativo. Entón, agora tiña que facer un control positivo, é dicir, agora que estes estudantes están aquí e aumentou moitísimo a mortalidade, imos ver que pasa se lavan as mans con cloruro cálcico, que era un desinfectante. Os estudantes lavaban as mans e a mortalidade baixaba un 12%. E logo foi cando xa dixo, bueno, en vez de que laven as mans os estudantes só, van a lavalos todo o personal sanitario do hospital. Entón, a mortalidade, que era do 35%, baixou a 0,20, a 0,23. É dicir, era un resultado moi redondo, non? Agora, con este resultado, el pensou que, comunicando aos grandes xefes de obstetricia dos principais hospitais de Europa, ian a coller estes resultados con optimismo e credibilidade. E o que pasou foi o contrario, é dicir, eses grandes xefes se atoparon cuestionados, atoparon que o que estaban facendo ata agora pois estaba mal, e o seu instinto foi negalo, non? E claro, eso doeulle a Semmelweis moitísimo. Estamos falando de, por exemplo, a obra a carta que publicou os obstetras europeos en 1862, Semmelweis. O que pasa que el tiña contundencia dos datos, pero expresando as súas conclusións era moi agresivo. Sí, digamos que era pouco político, levantou moitísimas asperezas, moitísimos recelos, envexas, non? Partes dos párrafos desa carta din: asasinos, chamo eu a todos os que se poñen as normas que prescribín para evitar a febre purpural, non? Chamarlle asesinos a xente que era responsable das maternidades moi agresivo. El, por outra parte, claro, estaba a ver que non lle facían caso e que as mulleres seguían morrendo. E, ademais, eran mulleres moitas veces sen recursos, mulleres que non tiñan, pois, máis, digamos, posibilidades que ir a eses hospitais que moitas veces eran sitios onde ías a morrer. Pero temos que pensar que, por exemplo, en España pasou algo semellante cando o xenro de Franco estaba facendo operacións de trasplantes e lle morrían todos. Cando chegou a democracia, o primeiro que fixeron os colexios médicos foi quitarlle a licencia de médico a él, porque non estaba demostrando salvar vidas, non? Hai unha anécdota moi famosa de un ministro da época de Franco que tiña que operarse e lle dixeran: Excelencia, por que non se opera co xenro de Franco? E o que dixo foi, bueno, que unha cousa é a política e outra é a saúde. E obviamente escolleu outro ciruxano, non? O amigo Semmelweis acabou no manicomio que se chama que había daquela. Acabou totalmente... Con 47 anos acaba internado porque, obviamente, todo o estrés de saber que el tiña un descubrimento que salvaba vidas e recibir a indiferencia cando non directamente unha oposición frontal, eso a él cada vez costoulle máis, entrou nunha etapa de estrés e de depresión que levouno pois a ter alteracións do seu carácter e internárono nunha institución mental, nun manicomio que se chamaba daquelas, e dunha paliza que lle dan os gardas, inféctase e morre maltratado, non? É un pouco unha das cousas que lle interesaba a Ferdinand Selin, non? É dicir, que todo se espía, o ben como mal, máis cedo ou máis tarde se paga.
E o ben, forzosamente, moitas veces resulta moito máis caro. Cando ti queres cambiar o status quo, cando ti queres cambiar unha práctica, a xente moitas veces enfréntase a ti, a esas novas ideas, crees que o mellor vas a recibir un recoñecemento e non é así, non? O que tamén é ben curioso é que onde estás ti, en Ecuador, en Quito, de feito, ata escoitamos parte do tráfico de Quito, é que precursores destas ideas da asepsia, algúns estaban tamén do voso lado do charco. Sí, é moi curioso porque aquí hai un caso moi parecido dun médico que tamén di que a viruela é unha enfermedade infecciosa. Estamos falando de Eugenio Espejo. Eugenio Espejo, na súa obra Reflexións acerca dun método para preservar os povos de viruela, publicada en 1785, 62 anos antes do traballo de Semmelweis, xa di que as enfermedades infecciosas teñen un orixen biolóxico, que non é un orixen divino, nin sequera pois unha maldición, e que, polo tanto, ao ser biolóxico, a súa dispersión podíase parar con medidas hixiénicas. De feito, el recomenda ás autoridades da colonia que se cree unha policía hixiénica, unha policía que tiña que velar porque determinados hábitos non a suciedade, botar as basuras, botar o lixo, que eso tiña que evitarse. O mesmo que Semmelweis morre no cárcere, danlle tamén unha paliza, cando está a morrer o liberan para que morra fora do cárcere con 42 anos, non? Eugenio Espejo é unha personaxe moi coñecido aquí en Ecuador porque é un dos pais da independencia ecuatoriana, pero moitas veces a xente aquí non sabe que é un dos precursores da teoría microbiana da enfermidade, bastantes anos antes que Pasteur. Pasteur, obviamente, o demostra seguindo un método científico. Eugenio Espejo ten a intuición, non o demostra, pero sí que incluso, por exemplo, en sitios tan afastados do que era o coñecemento oficial, que naquela época era Europa, sitios como Quito, había xa xente que veía que nos necesitamos da hixiene para parar as enfermedades infecciosas. Un remedio para evitar os contaxios que sigue sendo válido, que neste tempo de catarreiras e resfriados, pois sigue sendo moi importante. Pequenos e tamén grandes, lavar as mans. Pero que ademais nós agora estamos xa metidos na época posantibiótica, é dicir, agora xa sabemos que nunca máis voltaremos a ese momento onde teremos un medicamento que nos libre das enfermedades bacterianas. Agora é máis que nunca necesario, sobre todo nos hospitais, evitar infeccións con bacterias resistentes aos antibióticos. Por lo tanto, a hixiene, digamos que tivo moitísima importancia a principio do século XX, agora ao principio do século XXI imos necesitar outra vez dela. E de feito, hai hospitais en Europa donde ti tes un 50% de probabilidades de coller unha infección con bacterias resistentes e outros que esa probabilidade é 0,5. E non é que haxa máis ou menos tecnoloxía, simplemente que uns son moito máis limpios, máis higiénicos que outros. Este foi o noso interesante, como sempre, e no que aprendemos unha chea de cousas de campos moi diversos, o noso circo de bacterias, desde Ecuador, desde Quito, o noso microbiólogo Esteban Fernández Moreira. Moi boas tardes, Esteban. Moi boas tardes, un saúdo a todos.